begonte acudir a virxe Xosé e o neno outro ano queren vir, reencarnados en vilegos e vestidos a tal fin, como se fosen labregos, sen nada que presumir, con moito comedimento e tratando de eludir os curiosos que arreo andan como malandrins procurando maniqueos e afamados que aplaudir. Por iso, dan a rodeo antes de a begonte ir e poñerse a conchego do cénit e do nadir e da inclemencia do ceo e para a neve eludir. Todos. Viña Jesús no cabalo que a María levaba o corazón nos seus brazos e do regazo para a mar. Ían todos da cabalo, na feira do monte entraban para comer un bocal do que daban nunha pousada. Todo isto era o legado onde os valuros moraban. San Xosé en mula torda e a virxe nun bo cabalo, despois xa da noite boa e o fillo recén nado. Chegando xa a casopa, a aldraba xa antoan para comer o compango, para sentir o abrigado. Todos. Viña Jesús no